Deixamos de ser, gracias a este proxecto de excepción no Estado español, un proxecto que moita xente viña reclamando, non? Fernando Vázquez, como representante do fútbol galego contemporáneo, e Arsenio Iglesias, historia viva dos últimos 55 anos deste deporte, foron os elixidos para dirixir o rexurdimento da selección galega, un partido que estivo prohibido. Xulio Meana, figura controvertida e criticada, foi testemunha directa das viravoltas que deu este partido. Desde o seu cargo de presidente da Federación Galega, chegou a declarar que o encontro non era do agrado do goberno daquel momento. Sí, yo siempre he dicho que sí, pero por encima dun presidente de la Federación está el director general de Deportes, el director general de Deportes y el presidente de la Xunta. Entonces, anteriormente, ninguna de esas dos figuras quería. Semella evidente que este partido non se disputou antes por unha decisión política. O propio presidente da Federación Galega de Fútbol o ten dito que foi por unha decisión do anterior goberno, da anterior administración autonómica. Isto coincide un pouco coa sospeita que tiñamos todos, que había medo a que este partido se convertise pois nunha especie de acto de exaltación nacionalista. Polo demais, eu creo que a selección é de todos os galegos e non pertence únicamente aos nacionalistas. En marzo do 98, o presidente da Federación Galega sorprende anunciando que a selección vai xogar ao final dese ano. Yo puedo afirmar que será ya el próximo mes de diciembre, en las vacaciones, el 22, el 21 el 22 de diciembre, que aquí tendremos jugando la selección gallega con una selección internacional. Sí, eu creo que en determinado momento foi un partido prohibido, non me interesaba que Galicia tuvera unha selección que representar e durante moito tempo se prohibeu, claro. O partido terá que agardar a que aconteza un cambio político no país. Deberá esperar 7 anos. Mentres, prodúcese un agravio comparativo. Euskadi xoga todos os anos e vai engordando o seu currículo. Penso que as posturas están avanzadas como para poder lograr algo que eu penso que se fixo eterno. Penso que todo o mundo demandaba pois este partido xa. Víamos Cataluña, víamos Euskadi, eu creo que todos tíamos un poquinho de envidia de chegar esas datas e todas as seleccións autonómicas pois estaban xogando e nós non tíamos esa selección. Bueno, desde hai tempo tamén estábamos pedindo, sobre todo os xogadores galegos, que ao ver tamén outras seleccións por aí como a catalana, a vasca, etcétera, pois que por fin houvese unha selección galega, a ver se desta vez é verdade. Creo que o nacemento desta selección é un nacemento por absoluto consenso e pensamos ademais que o que vamos a conseguir. E a data, non temos cerrado unha data, pero sí vai a ser en este Nadal. Cataluña xoga contra rivais competitivos, mesmo fronte a campións do mundo como a Brasil ou a Argentina. Comunidades como a Rioxa ou Cantabria tamén disputan partidos de selección. Con todo, aquí, para atopar o ronsel da selección galega, hai que retroceder aos anos 20. Arredor de 1920, Galicia pasa por un dos momentos de desenvolvemento económico máis importantes da súa historia. Nótase o progreso nun agro que incorpora avances científicos. O crecemento das cidades é visible na arquitectura, nos medios de transporte, na produción industrial. A Galicia de principios dos anos 20 é unha Galicia que está en fase de profunda transformación, diría de modernización, con cambios agrarios, con unha industria consolidada, con os efectos moi positivos de migración, con as cidades que están crecendo, nas que aparecen novas costumbres, novas formas de lecer, das que unha das máis importantes probablemente sexan os deportes de carácter masivo, como o fútbol. Unha parte do nacionalismo que se expande coas irmandades da fala e gaña potencia cultural coa xeración Nós non é allea ao crecemento do fútbol. En Pontevedra,
Castelao acudía a ver os partidos do Eiriña, club presidido polo nacionalista Antón Losada Diéguez. Castelao deixou constancia dese achegamento ao fútbol nas caricaturas dos xogadores pontevedreses. A relación dos nacionalistas co deporte, dos nacionalistas galegos, é bastante diversa. Hai algúns como Otero, como Risco, que son bastante negativos ou ben de forma negativa, e outros, como Losada Diéguez, por exemplo, que pola súa formación en Deusto e no medio da sociedade vasca o vía moi positivo. En conxunto hai unha relación moi intensa entre deporte e nación, o nacionalismo, pero no caso de Galicia esa relación eu creo que está bastante dividida. A selección galega está a piques de nacer. Outras nacións xa teñen. Cataluña estréase fronte a Francia en 1912, Euskadi 3 anos despois. A finais de 1922, a selección toma forma e o 19 de novembro no campo de Coia, en Vigo, coñecido como a Catedral, xogará o seu primeiro partido contra a Comunidade Centro. A selección galega, que viste con camiseta branca e pantalón azul, estrearase cunha clara victoria. A selección galega nace como consecuencia de que se crea unha competición interregional. E ademais non se queren quedar aí, e o Faro de la Tarde, un periódico que nace en Vigo, pois impulsa esa selección galega, pero impulsa tamén non só para ese campeonato, sino para partidos, como lle chamaban eles, internacionais. O seguinte encontro oficial será internacional, contra a selección de Lisboa, primeiro en Vigo e logo na capital portuguesa. En 1923, a selección adestrada por Pepe Bar e Manuel de Castro, coñecido como Handicap, xoga e perde a final do campeonato de rexións fronte a Asturias. Malia o resultado, a sensación de que a fusión dos xogadores permite un equipo máis competitivo é clave para o inmediato nacemento do Celta. Primeiro, o nacemento do Celta dáse nunha circunstancia en que en Vigo hai unha gran mobilidade, un gran afán de facer cousas. Segundo, existe un hombre ambicioso, como é Handicap, como é Manuel de Castro, que fai o planteamento que 8 anos antes non conseguira prosperar. E hai unha gran receptividade por algúns dos directivos dos clubes. E hai a convicción de que nas saídas do Fortuna e do Vigo por separado a xogar outros encontros non consiguen vencer en Seral. Sin embargo, é dicir, xuntando as liñas duns e de outros, estaban convencidos de poder facer un gran equipo, e o que consiguen alá por setembro de 1923. Xusto cando bota a andar o Celta, 4 dos seus xogadores van pro Deportivo. A rivalidade entre Vigo e A Coruña cobra voltaxe. A rivalidade entre os dous clubes eu penso que está precisamente no contexto da polaridade que hai entre as dúas cidades que sempre se mantivo xa ao longo do século XX, pero por buscarlle un dato concreto, digamos que no ano 23, cando Vigo e Sporting se funden, hai varios xogadores que empezan a xogar no novo Celta, que é o novo clube, pero co tempo, por razóns económicas ou por razóns de identificación, deciden vir a xogar a Coruña. A partir de aí, as diferencias van crecendo. Son os anos da dictadura de Primo de Rivera e a selección galega desaparece. Volve en 1930, no partido benéfico por un naufraxio sucedido en Bouzas, e rexorde no verán do 36, cando sae de Pontevedra cara a Olimpiada Popular de Barcelona. Eu creo que era unha auténtica selección galega, porque das seleccións sempre quedan fora xente. Eu creo que o potencial do combinado galego era importante, e os que quedaron fora se deben a problemas ideolóxicos entre os distintos organizadores da Olimpiada. Pero para min era a auténtica selección galega e o que iba a marcar un fito, porque iba a ter unha proyección totalmente universal. A representación galega non chega a xogar ningún partido. Estoupa a guerra civil. A selección vai ter que agardar o século seguinte. A mediados dos 90, o movemento a prol da selección galega comeza a rebulir. Nacho, lateral esquerdo do Compostela, e no seu mellor momento realiza unhas declaracións que van repercutir negativamente na súa carreira. Maniféstase remiso a participar na selección española.
algo que non me planteé nestes momentos, nin teño moito interés por que me convoquen, nin me apetece que me convoquen. Bueno, pois esas declaracións supuñeron un antes e un despois, non? Creo que antes desas declaracións estaba ben visto por a prensa deportiva e, bueno, con unha certa progresión, non? No mundo do fútbol. E a raíz de aí, pois todo o contrario. Creo que as miñas declaracións, ainda que eu era consciente que podían crear algún malestar, pois supuxeron que bueno, ataques hacia min, hacia a miña persona, ataques personais, sobre todo ataques profesionales, non? Con descalificacións hacia min que non eran certas. E, bueno, neses momentos tamén quizás eu necesitaba axuda ou apoio da xente, e, bueno, aquí no sentíme demasiado solo e nadie me apoiou, non? Moi pouca xente estuvo ao meu lado neses momentos. Foi como unha pedra tirada nunha poza. Xusto naquel momento a Nosa Terra publica un caderno onde rescata o nacemento da selección galega. Diferentes colectivos articulados alrededor de siareiros galegos impulsan a selección. Contactan e mobilizan con intelectuais do país e organizan un partido na estrada. O movimento Bravú, pilotado polos diplomáticos de Monte Alto, conecta rápido e o primeiro número da súa revista reclama a selección galega xa. A publicación vai acompañada dun traballo musical onde participan xogadores galegos significativos como Nacho, Fran e Xosé Ramón. Repercusión extraordinaria. Aficións separadas pola fronteira de incomprensión durante anos, casi séculos, unidos nun proxecto común. Ese partido de estrada foi realmente interesante e foi tamén moi fermoso descubrir que o que a artista ponga a cousa, refirme para o balonpé, son artistas para todo. Estou falando de Fran, de Xosé Ramón, de Nacho, de Michel Salgado, que demostraron que eran grandes cantadores nese disco que fixemos pola selección galega. En fin, o fútbol inventouse en Inglaterra, en Brasil fixose arte, en Galicia tiña que ser un centro telúrico absolutamente brutal. Retomo o retrouso daqueles anos iso de agora vai o gol. Malia a reivindicación, o partido segue atorado. Toda unha quinta de bons xogadores como Vicente e Xosé Ramón, o propio Nacho e futbolistas na diáspora como Bullo e Tomás Reñones non vestirán a camiseta do país, igual que xeracións e xeracións de xogadores que se sucederon desde a chegada do fútbol a Galicia. O fútbol ven a Galicia polo mar. Existe constancia escrita de que en 1873, en Vilagarcía, a tripulación inglesa do Go Go, un cargueiro procedente de Liverpool con destino ás minas de Río Tinto, en Huelva, xogou un partido de fútbol. Foi hai 132 anos. Os marinos ingleses a xogar a ese xogo novo para a vista dos vilagarciáns, que nunca o habían visto, algo que eles chaman fútbol, pois causa gran sensación e grande expectación na xente que os vía, que ademais estaban a velo xogar porque chamaba poderosamente a atención os mariñeiros dun barco xogando a eso, e sobre todo, ademais, que chama a atención que xogan en calzón corto xa. Entón son tildados pola xente que os ve de amorales. Vilagarcía, Galicia, punto de escala de cargueiros e de cableiros ingleses, disputa a Huelva ser o berce do fútbol na península. O buque Go Go sale con destino a Huelva, cos puntales para as minas, aos 3 días de estar no Puerto de Vilagarcía, con esa carga e os marinos xogar ao fútbol, e fundes ao chegar á rada do Puerto de Huelva. Así o di, ademais, as noticias de diarios desa época. A finais do século XIX, en Galicia comeza a producirse unha mudanza, impulsada pola expansión das actividades portuarias debido á emigración. Nas cidades nótanse os avances, e aparece unha burguesía aberta ao que ven de fora, que manda os seus fillos a estudar precisamente a Inglaterra e tamén a Suíza, de onde importarán o fútbol. A Galicia de 1900 é unha Galicia fundamentalmente agraria, pero na que se albiscan xa algúns cambios moi importantes, especialmente na Coruña e en Vigo. En Vigo pola industria conserveira, en Coruña polos efectos tamén da guerra de Cuba,
E nese contexto no que algunhas das súas élites urbanas acollen novidades procedentes do estranxeiro, nomeadamente de deportes, e o fútbol, como moitos outros sitios, tamén unha influencia desa presencia estranxeira, do ingleses en Vigo ou polo Porto da Coruña. En 1900 a Coruña ten 44.000 habitantes, varias casas bancarias, unha elite relacionada co exterior e de fora de Inglaterra nomeadamente trae ao fútbol Xosé María Abalo, fundador do Coruña. Está de moda a cultura física. O home esportivo é un signo de vanguarda. Abren os primeiros gimnasios. O Deportivo nace na Sala Calvet. O Deportivo nace no gimnasio da Sala Calvet, que é un gimnasio onde se practicaba basicamente esgrima e deportes derivados, polo tanto ten uns orixes máis humildes co Coruña Fútbol Club. Aínda que en algún tempo ambos clubes ten unha historia conxunta, acaban por separarse e o que triunfa é a opción do Deportivo, que en 1906 se funde como club e un ano máis tarde recibe o Estatuto de Real. Vigo está en plena explosión industrial e demográfica, alcanzando os 23.000 habitantes. As conserveiras dinamizan unha cidade que Azaña describe como rica e anglófila, que multiplica os contactos co exterior e que xa coñece o fútbol por verllelo practicar os componentes da compañía cable e da Mariña inglesa. Aquel Vigo do 900 que medrara considerablemente nos últimos anos, que coñeceu unha proxección importantísima da construcción, era unha das poucas cidades que contaba cunha sociedade hixiénica, unha sociedade deportiva, como era o gimnasio, que eu penso que tivo moita importancia en que a alta sociedade se preocupara do esport. E así o ciclismo e o fútbol eran practicadas por os cachorros da gran burguesía, que por outra parte estudiaran ou se formaran ou facían prácticas en Inglaterra, en Alemania, noutros países, e trouxeron estes deportes que practicaban fundamentalmente no recheo, o malecón entre o mar e a Alameda. En Vigo o fútbol ten potencia suficiente para crear 2 equipos capaces de atraer un público numeroso que goza coa rivalidade creada arredor do Vigo Sporting e Mailo Fortuna, o primeiro en conquistar o Campeonato Galego en 1906. O campeonato consolídase ao tempo que se produce o desenvolvemento do fútbol por Galicia, principalmente nos núcleos costeiros, os que se irán unindo clubs das cidades e das vilas do interior. O nacemento dos primeiros equipos coroase coas participacións en finais da Copa do Rei. O Vigo disputa a de 1908. 2 anos despois repite o Deportivo. Para pisar semellante escenario, haberá que agardar a fin da Guerra Civil. A guerra tronza o crecemento e a expansión do país. Comezan os anos da fame, suavizados nunha Galicia moito menos afectada polo impacto dos conflitos bélicos ca outras zonas. Nese contexto emerxen os equipos galegos, e pronto. No 39 o Racing de Ferrol xoga en Montjuïc a final da Copa do Rei e perde contra o Sevilla. O Celta nesta década consolídase entre os grandes e preséntase na final do 48, onde cae derrotado fronte ao mellor Sevilla da historia. O Celta do 48 fixo a mellor temporada de toda a súa historia. Quedou cuarto na Liga, chegou a unha final da Copa do Generalísimo fronte ao Sevilla, gañou o Pichichi por medio de Paíño, era un equipo ademais poderosísimo en Balaídos, onde só deixou fuxir un punto e concretamente ademais contra o Sevilla. Nesta década, o Deportivo alcanza a primeira división e pouco tardan a aparecer nos postos de privilexio. Na Liga 49-50, co mítico Acuña na portería, foi campeón durante 37 minutos. Es un recuerdo muy bonito, muy agradable, porque yo entonces era muy jovencito, tenía 14-15 años, miraba a todos estos jugadores como si fueran dioses. Después tuve la suerte de jugar con varios de ellos cuando subí al primer equipo.
y era un equipo muy bueno, que jugaba muy bien al fútbol y que hizo historia en La Coruña. Bueno, as cousas nunca son porque sí, había un bo equipo, recordo que había Rafael Franco, estaba José María Martín, estaba Guimerás, había unha línea media espléndida, Juan Acuña. Entonces, bueno, pues, quedou unha sensación extraordinaria que incluso se confundía moito coa Orquesta Canaro, que non foi o subcampeón, non? A Orquesta Canaro, que foi un equipo que tamén tuvo unha primeira volta extraordinaria. Bueno, quizá foi un pouco a primeira fase de tempos millores, non? A finais dos 50, Galicia vive unha segunda fase modernizadora. A estructura industrial polarizada en Vigo e Ferrol consolídase. Acentúase o proceso urbanizador, a agricultura experta. Galicia medra e o seu fútbol produce diamantes. Yo creo que dentro de un par de años este equipo pues jugará mucho mejor de lo que juega y con mucha más seguridad. En plena dictadura, non se pode falar de selección galega representativa e non por falta de capacidade, máis ben ao contrario. Asisten también doña Sofía, don Juan Carlos y don Alfonso de Borbón, pero el Os xogadores galegos ocuparán o papel de protagonistas. Marcelino marca algo máis ca un gol a Rusia soviética. Amancio era un líder daquel Madrid Yeye que conquistaba a Copa de Europa. La gran copa es exhibida por el capitán Gento. Tamén destacaban Reixa, o Farte, pero sobre todo, escintilaba Luis Suárez. O balón de ouro que lle botou un pulso a Kubala no Barcelona para introducir despois o Inter de Milán na aristocracia continental. Creo que en los años 60 salió un grupo de jugadores muy importantes de Galicia y la mayor parte, sobre todo, de La Coruña. Entonces creo que si en esa época hubiera habido una selección gallega, era competitiva, moi competitiva, diría. A xeración de Suárez foi, sen dúbida, o grupo de xogadores máis importantes que deu o fútbol galego. 5 deles, por exemplo, contribuíron a que España gañara a Eurocopa do 64. Logo 4 deles estiveron no Mundial 66. Ademais, eran xogadores de moitísimo peso específico dentro dos seus equipos. Amancio, cun gol, deulle unha Copa de Europa ao Real Madrid. Marcelino deulle tamén cun gol unha Copa de Feiras ao Zaragoza. E, sobre todo, eran xogadores dun enorme talento liderados por Suárez. Xusto cando Luis Suárez dá clase de fútbol en Italia e o abeiro do crecemento que experimenta a cidade de Pontevedra nos 60, o seu club ascende a primeira división para deixalo carimbo de equipo humilde pero afouto e combativo. Anos 60 e escolle un eslogan en galego: hai que roelo. O Pontevedra do hai que roelo ten algo de sorte, digamos que vayan para arriba, que consuguen cos que había aquí xa xogadores que veñen prácticamente reseitados para a práctica do fútbol nalgúns casos de outros equipos e que se mantén gracias ao dereito de retención durante casi 5 anos con moi pouco presuposto en primeira división. É un equipo que mantén o eslogan, o lema en galego, eu creo que porque obedece aos rescoldos do ano 36 aínda, cando Iriña era o referente galeguista do fútbol galego, o equipo de Bóveda, Losada, Dieguez e Castelao. A finais desa década, por fin sobe o Celta e xa son 3 os equipos en primeira. Son tempos da rivalidade ben entendida, cando se aproveitan os derbis para trasladarse e coñecer os avances da cidade veciña. Prodúcense grandes movementos de siareiros tanto a Riazor como a Vigo. Bueno, os derbis de finais dos 60 eran festas, eran romarías nas que a xente se desplazaba dunhas cidades a outras en transportes especiais. A Renfe habilitaba trens, logo compartían rúas, compartían cachondeos, viños e finalmente compartían gradas, sin que uns se meteran cos outros. Solamente ao final había un certo cachondeo por parte dos vencedores respecto dos vencidos, pero este é natural. Naquel momento a selección galega parece unha entelequia. Non obstante, menos de 10 anos despois retomarase o proxecto. Co cambio de réxime, coa chegada do proceso autonómico e a apertura política, o movemento nacionalista lanza o proxecto de construir unha selección galega. Realiza os contactos para disputar un partido fronte a Euskadi, que viña de xogar o histórico encontro contra Irlanda en San Mamés. Na reivindicación do nacionalismo galego estaba a creación dunha selección galega. Así que poñámonos en contacto
con Euskadi, concretamente con Iríbar. Iríbar presentoume a xente da organización Sustrayá, que era a que levaba a selección de Euskadi, e concertamos un partido en Santiago. Por motivos de escoller mal as datas, pois ese partido non se pudo celebrar e despois a chegada do 23F botou abaixo esa posibilidade. Nesa época, en 1982, Camerún xoga en Vigo e na Coruña os seus encontros do Mundial e tamén se produce un achegamento para disputar un partido fronte á selección de Encono e Roger Milla. Tuvemos unhas reunións con esa delegación e apalabramos ese partido. Os xogadores galegos estaban moi tamén interesados nel. O que pasa é que despois os problemas de índole política impediron a celebración deste partido internacional. Ao final nin haberá selección, nin será unha boa década para o fútbol galego, que comeza a ser recollido e fomentado pola Televisión de Galicia. Eran derbis moi domésticos e moi de andar pola casa. Non había atención mediática que hai agora mesmo e, sobre todo, centrábase nunha especie de loita simplemente entre Coruña e Vigo. E repercutía tamén na afección. Era raro que xente de zonas da Mariña ou de zonas das Rías Baixas ou de Ourense que se achegaran aos partidos, non? E, de feito, as entradas están aí. E despois o funcionamento dos clubes internamente era moi elemental e como rudimentario respecto á actualidade, non? As diferencias son abismais. Son os anos nos que o Celta é o equipo ascensor e o Deportivo non foxe da penuria. Aínda por riba, en un partido clave para subir, o derbi ofrece a súa peor versión. Foi unha década para esquecer, ben distinta a que se vivirá xusto despois. Como se fose un anticipo do que había suceder, a década comeza cunha fervenza de ascensos. O Deportivo, 18 anos despois, sobe a primeira. O ano seguinte, o Celta volve para quedar. O boom do fútbol galego esténdese aos equipos das 7 cidades galegas. Soben o Clube Deportivo Lugo, o Clube Deportivo Ourense en varias ocasións, e pouco máis adiante, celebran os desexados retornos o Racing de Ferrol e Mailo Pontevedra á segunda división. En plena fase expansiva, volverá a haber 3 equipos galegos en primeira, o Xubilo Compostela capitaneado polo singular e polémico Xosé María Caneda. O Compostela ascendeu gracias a unha premeditación, a un proxecto que había, e logo despois estuvo 4 anos gloriosos en primeira división donde competimos a alto nivel con todos os equipos grandes de España, que podía ser moito máis longa se houbera nesta cidade axuda ao Compostela a cual non lle prestaron nunca, non? José María Caneda é un personaxe contradictorio con múltiples facianas que se van amosando ao longo da súa trayectoria. Nun primeiro momento temos o mellor Caneda, o home de fútbol, o home vencellado toda a súa vida a este deporte, que coñece moi ben o fútbol galego e é capaz de extraer petróleo da penuria. E na etapa final, desgraciadamente, pois xorde o peor Caneda, o personaxe atrabiliario, destemplado, con un afán desmedido de protagonismo e que acaba pelexado co mundo inteiro. O Deportivo convértese no Superdepor, unha versión moderna e dinámica que ataca a supremacía das grandes potencias da Liga. Comeza a época dourada, coa consecución da Copa do Diluvio, xusto o momento en que Arsenio Iglesias, persoeiro clave na vida deportivista, abandona o club coruñés. Significou moito porque era o primeiro título realmente importante que ganaba o Deportivo. Facía moi pouquinho tempo antes que habíamos perdido unha liga no último minuto por un penalti que non pudemos transformar. Entón foi como unha revancha, se non unha revancha, polo menos unha gran satisfacción, como parte daquel premio que se nos foi aquel día, pois huberse conseguido en aquel momento, non? Eu xa marchaba, recordo que marchei moi triste, moi jorobado, por decirlo de alguma maneira, pero, bueno, pois foi algo que quedou aí para a historia e que sempre recordarás pois con moitísimo cariño, claro. Decide marcharse xa sobre estas datas, máis ou menos, toma a decisión, el posiblemente continuase moitísimos anos máis, pero, bueno, ese toma unha decisión de forma unilateral e así ocorren as cousas. Son os momentos de máxima movilización celtista.
primeiro a Madrid na final da Copa perdida a penaltis e 7 anos despois a Sevilla. O Celta, ademais, acompaña a reaparición nos grandes escenarios cun fútbol de alta escola. É sumamente difícil, por senón que lle pregunten a outros grandes clubes que non foron capaces de estar 6 anos consecutivos en Europa. Grandes clubes, con grandes presupuestos. El fútbol está en deuda co Celta. O Celta creo que merecía haber gañado un título en todos estes 10 anos. O celtismo pode que lle quedara certa frustración ao comprobar que a súa década dourada non culminara coa consecución de ningún título. Pero eu son dos que creo que o fútbol é algo máis que títulos. O fútbol son tamén lembranzas e sensacións. En ese sentido, o Celta deixou a lembranza dun fútbol maravilloso. Un fútbol que por momentos se achegou ao ideal estético do que pode ser este xogo. Na era Irureta, o Deportivo recupera a senda dos títulos, conquista a Liga. E 2 anos máis tarde a Copa do Rei, gañada no Bernabéu cando o Real Madrid tiña todo preparado para a festa do seu centenario. Foi impresionante porque unha liga, un centenariazo, varias supercopas, 5 anos seguidos na Liga de Campeóns é de 10. A idade de ouro péchase cos equipos galegos na pasarela europea, pisando a máxima competición continental e co Deportivo a un paso de presentarse no mellor escenario posible, a final da Liga de Campeóns. Un escaparate internacional que tamén busca a selección galega, que comeza o rexurdimento fronte a Uruguai, un país como a Galicia de fútbol e emigración. A selección galega principia a nova etapa cun partido inescusable.